O que estades vendo é os Martores, a capela dos Martores. Martores, tamén chaman o lugar no que está, e Martores ven de mártir, porque neste lugar, en Valga, dicen que aquí, creo que se está mirando, o mellor, quen sabe, nun sartego destes, estuvo soterrado Prisciliano. Si, algún dirá, e quen foi o Prisciliano ese? Que dizo xa? Bueno, pois, Prisciliano, que nace lá no siglo IV, dicen que aquí na zona de Padrón, Valga, Pontecesures, nesta zona, chegou a ser incluso obispo de Ávila e foi o primer mártir da Igrexa. É dicir, a Igrexa manda liquidar, por decirlo de alguna maneira, o Prisciliano. Este home ten unhas ideas revolucionarias da Iglesia, revolucionarias aínda a día de hoxe, porque el falaba da total participación igualitaria entre homes e mulleres na Iglesia, tamén falaba e había incorporado, por decirlo de alguma maneira, a súa doctrina, o seu evangelio, pois determinadas crenzas, sobre todo de orixen celta, no que se falaba do respeto á natureza, ao cuidado do medio ambiente, das augas, e dos poderes que podían ter estes elementos nas persoas. O tema é que el, en pouco tempo, ten uns seguidores, por decirlo de alguma maneira, brutales, chega a implantar con moitísima fuerza, e a Iglesia colle medo porque, bueno, tamén decía que ese do poder político social da Iglesia, que a Iglesia estaba porque estaba, e que non estaba para acumular poderes. Entón empezou a estorbar, porque o tipo xa tiña multitud de seguidores, era un home que o seguían masas, e resulta que o acusan, bueno, lle colgan como todo o mundo, non? Que se era un hereje, que se facía orgías, que se facía o culto religioso espido, que se decía cousas que atentaban, que non eran deste mundo, que eran do demo, da igualdade entre o home, da muller, da crenza, a natureza. Eu estou vendo aquí dúas corticeiras enormes, quen sabe se Prisciliano non as habría mandado a plantar xa no seu día. Bueno, o tema é que o liquidan, creo que lá na zona de Francia, o juzgan, o condenan a morte, a él e un grupo de seguidores, dicen que traen o corpo e que pudo ser que nesta capela este soterrado. Outros dicen que foi soterrado en Compostela, que incluso é a teoría de que o que está soterrado ali non é Santiago Apóstol, senón que é Prisciliano. Ben, aquí hai a crenza de que Prisciliano vai te ti a saber pudo estar nun sartego destes. Hasta logo.